As rúas e prazas das nosas vilas eran antigamente espazos de encontro cos veciños para charlar, xogar ou pasear. Co paso do tempo, os coches apoderáronse das rúas e o que busca o Día Europeo sen coches que se celebra hoxe é darlle a volta á situación. Con estes xogos tradicionais o que queremos é un pouco eso, ir sensibilizando, concienciando e dando, pois bueno, educación viaria para que se vaya a sociedade un pouco tomando conciencia non de que, pois bueno, que os peóns recuperemos un pouco ese espacio perdido durante estes últimos anos, non? Pois, por exemplo, ese é unha versión do clásico xogo do futbolín. Xogos populares, os que se xogaban cando as nosos avós eran pequenos. Hai un ali de tirar fichas a uns cubos e outro de pescar tubos. Hai unha corda elástica e pos a ficha aquí e tes que pasar as fichas ao campo contrario. E outro, que primeiro quede sin fichas, é o que gana. Pero por que saímos hoxe a xogar á rúa? Ademais de coñecer xogos que non sospeitaban que existían, os alumnos do Instituto Francisco Asorei de Cambados tamén recibiron a charla dun policía local para explicarlles o que simboliza este Día Europeo sen coches. Contáronnos que son os xogos clásicos que xogaban antes nas rúas, cando non había tanto tráfico como hoxe. Que cando eran pequenos sempre deixaban a porta aberta e así, e que había rúas onde non había coches que viñan cada hora. Fai uns anos por aquí non pasaban coches. Con motivo do Día Europeo sen coches, o Concello de Cambados tomou tamén outras medidas en prol da humanización da vila. Cerramos o tráfico á Praza de Fifiñáns, a Plaza das Rodas xa está cerrada porque todavía estamos no mes de setembro e ata finais vai estar cerrado o tráfico, e a Rúa Isabel II e tamén a Rúa Infantas, non? Aquí o que vamos a facer é emprender un proceso de debate, é dicir, de consulta cos veciños. E se lle consulta a eles, teñen claro o que prefiren. Peatonal, porque así se pode jugar.